Mañá coñeceremos ao gañador ou gañadora do total do concurso de debuxo e pintura de Nadal posto en marcha polo Concello de Ribeira. Presentáronse 441 obras e a gañadora vai decorar os cartéis de Nadal. O concurso de debuxo e pintura do Nadal, cuso obra gañadora vai ilustrar a cartelería do Concello de Ribeira nestas festas, reuniu un total de 441 obras presentadas procedentes de seis centros do municipio, Amicos Artes Frións, Galaxia Palmeira e a Milagrosa de Oleiros. Na tarde de onte reuniuse o xurado, composto por Eugenia Gómez, Olegario San Pedro, Miguel Ángel Vidal, Herminia Pouso, e o certame xa ten persoa e obra gañadoras. Está previsto que mañá se desvele a identidade da persoa e a creación elixida nun acto previsto no consistorio. A persoa agraciada levará un diploma e unha casallo sorpresa, mentres que o seu centro recibirá un lote de libros para a biblioteca. Compre lembrar que este concurso se puso en marcha por primeira vez en 2016 a iniciativa da Consellería de Cultura. As súas dúas primeiras gañadoras foron Daniela Pena, do Colesio Galaxia, e Rosa Sanles, do Centro Amicos.